Despois dun verán no que a estación de montaña de Manzaneda vivía o 15 de agosto unha xornada dramática a causa dos incendios e unha tempada de inverno moi boa na que se pasaron polas súas instalacións unhas 35.000 persoas, agora toca deseñar unha nova programación. Estamos en conxunto traballando para que unha das institucións do lecer, do ocio, do contacto coa natureza máis importantes que temos en Galicia, pois siga medrando e siga sendo un polo de atracción para a provincia de Ourense, non só para a provincia de Ourense, sino para Galicia e tamén para ese lugar tan maravilloso que é o macizo central ourensán e as serras de Queixa e toda esa montaña tan maravillosa que atesoura o territorio ourensán. Por diante veñen días repletos de actividade na estación de montaña, con convocatorias como a Transgalaica, a Copa de España de Descenso, Boulder, Baile Libre, Mini DH e unha longa lista máis. Moitos de nosotros levamos anos organizando probas e eventos na estación e todos coincidimos en que Manzaneda se ha consolidado como un dos millores escenarios para o deporte e os eventos de montaña do noroeste peninsular. A combinación de instalacións, paisaje, desnivel e capacidade organizativa hacen cada vez máis participantes e visitantes queran vir aquí, non?